Grazas, Alberto, ti non collo o bus, agarda aí que seguro despois volvemos a conectar. Tamén moitos e moitas están viaxando hoxe un día máis a facer a compra aos mercados. É un dos lugares onde hai tamén moitísimo movimento de compras dos menús desta noite, por exemplo. Imos en directo ata a Praza do Mercado de Lugo na Coruña para saber, entre outras cousas, como están os prezos das carnes, dos mariscos e, como non, María Calvo, moi bons días tamén das uvas. Moi bons días, Abela, moi bons días a todos. Sí, día importante hoxe, último día do ano e, por suposto, hai que preparar a cea aqueles que a pasen na casa, porque xa nos decían por aquí tamén que a noite vella non é tan forte como a noite boa, porque moitas familias e amigos pois cean fora, xa saben, os cotillóns, as ceas baile, pero con todo xa ven que hai moito ambiente a arestora e pasan uns minutos ás 9 da mañá aquí na Praza de Lugo da Coruña, que está fermosísima, con todos os postos das praceiras xa ven a reventar de moito marisco e de moito peixe daqui de Galicia, pero tamén de fora, e os prezos, pois xa nos decían tamén que algo baixaron con respecto á noite boa, pero imos a falar, por suposto, con quenes mellor saben que son elas as praceiras. Temos a Teri aquí. Moi bons días, Teri. Hola, que tal? Bos días. Bueno, Teri, vamos a ver, vemos ao teu posto tamén cheo, ateigado de moitísimo marisco, vemos centolas, vemos percebes, cigalas, hai un pouquiño de todo, pero non sei se hai máis ou menos que en noite boa. En general, marisco hai máis que en noite boa, porque tamén as mareas foron máis boas, de percebe, camarón e todo. O que non hai como, pero xa levamos unha temporada de, creo que desde o verano para aquí, a ameixa, que a ameixa sí que falla moito, pero bueno, do resto máis ou menos se pode picar de todo, Entón, entendo que a ameixa non hai moita e, por lo tanto, o prezo tamén está alto, non? Sí, bastante, bastante. Estamos vendendo bajo pedido, porque a ameixa babosa mediana sobre 75-80 euros vai, bueno, despois temos a opción, estamos vendendo a ameixa japónica de Carril, de aquí de Galicia, a 40 euros, que sale moi boa, moi boa. E o percebe tamén, que agora estades dicindo que xa vexo en moitos, en todos os puestos, hai percebe, hai moito, porque tamén houbo boa mar para collelos, non? Sí, sí, boa marea, bueno, polo menos se calmou un poquinho o mar, viñamos de moito temporal, e xa vedes que hai un percebe que é do rico, do corto, do roxiño por abaixo, e que este percebe, este tamaño, sobre 100 euros iba en noite boa, para hoxe vamos a vendelo a 60, que é unha boa opción. E o camarón igual, que está aí, que quita o eipo. O camarón, claro que sí, vamos a ensinar o camarón, Luís, vamos a deixar aquí o noso cámara que ensino o camarón, porque tamén en noite boa, non sei se, Teri, é que escaseaba o camarón ou tamén iba máis caro que agora, que en noite bella. Non, non había moito, xa che digo que as mareas non foron moi boas, de feito o camarón que vendemos en noite boa era pequeniño, xa era bastante pequeno, non era quisquilla, pero era pequeno, iba ao mesmo precio que hoxe. Hoxe vendemos un camarón que está rico, vivo, saltando, que hai que ter cuidado que non salga para fora, sobre 58 euros, que creo que está moi ben, para darse así unha boa homenaxe. Para esa homenaxe tamén é un clásico a cigala, non? Pois sí, nos neste puesto, desde fai uns anos, coa historia de que a cigala daqui está en veda, a veces que abren un poquinho, outras non, traballamos a de Gran Sol, que os barcos nosos de Gran Sol traen unha cigala tronco que está preciosa, que creo que a 40 euros, pero genial, genial, mira que rica. Todo isto que vedes por aquí, coral. Bueno, como se agarda as vendas para ahora, para fin de ano? Como se agarda? Normalmente van un poquito máis lentas que noite boa, porque a xente gasta os cartiños, non? Pero bueno, o ser miércoles e tal, eu creo que a partir das 11 da mañán empeza a vir a xente. Aínda que hoxe, xa vedes que estuvimos vendendo desde a primeira hora, estamos colocando puestos e xa está a xente vendendo, estamos mandando por os grupos de difusións de WhatsApp, andamos con redes, andamos con todo, hai que modernizarse un pouquiño. Ahora sois todas modernas e claro, andades todo polos grupos, como dice, difusión para vender, porque tamén te vexo aí ca libreta, porque tes moitos pedidos, entendo? Sí, sí, porque da xente que prefire teros, e por exemplo, se están traballando hoxe, pois veñen a última hora, despois a última hora tamén repartimos por algún sitio, hai que facer un pouquiño de todo.
Pues moitísimas gracias, Teri. Feliz ano. Nada, feliz ano a todos vos, vale, moitísimas gracias por acordarvos nosa. Sempre vimos a Praza de Lugo para tentar como están os prezos e o marisco de aquí. Moitas gracias, Teri, e sempre moitas gracias decimos aos praceiros que nos atenden, e xa ven a Praza de Lugo ateigada de marisco e de peixe, e moitos que prefiren madrugar para ir mercar eses produtos para a cea de Noite Bella, que como nos decía Teri, pois home, moitos xa gastaron os cartos na Noite Boa, pero aínda así son moitos os que se achegan hoxe aquí para encher eses pratos, esa mesa para a Noite Bella con ese marisco que hoxe algún vai máis barato que na Noite Boa.